Desde os datos, non? Evidentemente, nós comenzamos a deixar unha campaña de difusión, non? Por parte destes dípticos e que rematarán nun acto público, non? Que terá lugar o día 11 de novembro, no que contaremos coa presenza do portavoz nacional e ofreceremos tamén á cidadanía non só información, sino esos modelos de pregos de asignaturas, porque nós entendemos, como sempre defendemos nesta e noutras moitas causas, que a acción social é posible, positiva e necesaria, non? O llegar noutras partes do territorio leva xa un certo tempo, non? Con esta campaña e xa hai os primeiros froitos, é dicir, a presión social, ainda que o Partido Popular ten esa maioría absoluta que lle permite aprobar calquera tipo de lei, a presión social tamén se sinte na súa caluga, non? E eles tamén son capaces de ver que en determinados momentos as medidas injustas non son ben vistas pola cidadanía, non? Este proxecto de lei de augas que xa coñecíamos como proxecto desde hai un tempo xa tivo que ser modificado polo propio Partido Popular para intentar limar as perezas, para intentar limar algunha das cuestións que eran máis impopulares ou máis difíciles de vender socialmente, non? Na lei prevese, non, a obriga para todos os usuarios particulares, para todos aqueles vecinos e vecinas que teñen un pozo particular, prevese a obriga de instalación de un contador de auga para despois proceder ao seguinte cobro, e na lei establecese unha multa pecuniaria de até 30.000 euros para aquelas persoas que non o teñen instalado. É dicir, xente que tivo que facer no seu día a súa propia captación de auga, que construir o seu pozo particular, agora, ademais, por decisión desta Xunta de Galicia, terá que instalar un novo mecanismo para que a Xunta lle poida cobrar.